Habería que remontarse á condesa de Pardo Bazán para encontrar unha figura feminina de tan interesante biografía e poderoso talento como a da singular crítica literaria e admirável novelista Concha Castroviejo. Iso escribiu o xornalista Borobó en 1991 e engadiu Hoxe na penumbra. Así é, como a tantas mulleres da nosa historia, a escritora compostelá tamén a cubriu o manto do silencio e do esquecemento. Mais como elas, Concha Castroviejo deixou unha esteira, un rosel, que foi búsola orientadora para as que viñeron despois. Unha das familias máis coñecidas da Compostela de comezos do século XX foi a formada por Ricardo Blanco Cicerón e Herminia García Blanco, que gozaban dunha boa posición económica e de moito prestixio social. Blanco Cicerón mandou construír na Rúa da Senra unha das mellores casas da contorna. Unha das fillas, Concepción Blanco Cicerón García, casou con Amando Castroviejo Novajas, que chegou á Universidade de Compostelá en 1907 para ocupar a cátedra de Economía Política e Facenda Pública. Miña nai e os seus outros dous irmáns, José María e Anita, viñan de unha familia culta, acomodada, leída, instruída, con cartos, de unha fervoada religiosidade, un poquito alén da religiosidade. Eso formaba parte moi poderosa dos pais da tía Conchita, do pai da nai, con dúas versións diferentes. Por parte da nai, os seus avós eran carlistas, e por parte de pai, que foi un dos cofundadores da democracia cristián. O número 3 da Rúa da Senra foi tamén o berce onde veu ao mundo o 6 de decembro de 1910 María de la Concepción, María del Carmen, Ana, Josefa, Asela Castroviejo Blanco Cicerón. Estudou no colexio Compañía de María, que deixou unha fonda pegada nela. Aquel colegio, pese a sus claustros, sus rejas, su clausura, se me quedó en la memoria como una institución muy respetuosa con la libertad. Creo que en la enseñanza intuí, sin llegar a entenderlo, que el espacio de la libertad es el interior. Bueno, esta é a finca de Vistalegre, que era de Isabel e outras irmáns a súa vez da miña bisavó Herminia. Aquí viñan de pequenos a miña nai, as súas irmáns, tía Conchita tamén, de feito hai unha foto onde están elas aquí está sentada a miña nai, e aí tía Conchita, e tamén co abuelo Amando, o seu pai, algunhas de Loito e outras por aquí. Bueno, pois a finca de Vistalegre, que en casa hoxe é outra cousa, pero era destas parientes, e tía Conchita tamén tivo algúns momentos de infancia aquí. Eran de visita e a pasar tardes e estas cousas. Un dos lugares máis queridos pola escritora foi a casa de Paizás, Vedra, un lugar máxico para aquela nena intelixente, sensível e inqueda. En palabras súas, Paizás foi o paraíso da súa nenez, con arbustos e árbores hoxe centenarias, camelios, mirtos, abelairas. O 11 de outubro de 1920 chegou a tristura á familia coa morte da nai. Unha muller moi relixiosa como o seu home, que presidira a xunta directiva da Asociación do Pilar.
A tía María, que non casou, termou da familia na casa de Asenra. O loito formou parte da infancia daquelas 4 criaturas. O pai, que tiña un pensamento tradicional, non quería que a filla estudase, mais si lle procurou unha esmerada educación coas freiras do Colexio de Placeres, onde estivo varios anos. Me llamo Luisa Vázquez. Todo el mundo me conoce por Lulú. Yo fui fundadora del Colegio del Sagrado Corazón. Cumplí los 9 años en el colegio. Allí estaba también Concha Castroviejo, que fue compañera mía de colegio. Era de mi edad. Yo tengo 107 años, porque yo sabía la historia de España, toda, y de Europa, y luego la geografía de todo el mundo, porque también era con capitales y todo, y luego, claro, teníamos las clases de francés era ya obligatoria. Siempre con vigilancia, siempre con vigilancia. Aunque estuviéramos jugando, no podíamos estar 2 juntas, nunca, no nos dejaban. Y luego ya los arreglos, todos en silencio. Era muy austero, el colegio era muy austero. Entonces había las casas de adorno, que se llamaban. Entonces era la clase de dibujo, la clase de inglés y la clase de piano, que nos daba una madre que era francesa, la madre Manuel se llamaba, me acuerdo. Concha Castroviejo teimou en estudar, malia a posición do pai. Fixo ingreso e cursou o bacharelato por ensino libre. Era unha moza moi inqueda intelectualmente que sempre evidenciou un espírito libre. Tras a morte do pai en 1934, matriculouse en Filosofía e Letras. Só puido facer 2 cursos. Naquel tempo bulían por Compostela diferentes xeracións de escritores, artistas plásticos, xornalistas, profesorado e alumnado da USC, unidos pola defensa, a entrega e a paixón pola terra e polo seu compromiso co republicanismo. Aínda que eran poucas, naqueles anos había algunhas estudantes nas aulas da Universidade de Compostela. Concha Castroviejo era unha delas. Na Compostela daquela década, o alumnado universitario tiña un papel moi activo e destacado nas aulas, nos faladoiros, nos manifestos a prol da galeguización da universidade, en todo tipo de manifestacións culturais, tamén na actividade política. Foi nese ambiente onde Concha Castroviejo coñeceu estudantes e profesores novos que no futuro xogarían un papel importante na historia da nosa cultura. Borobó, Fernández del Riego, Carballo Calero, Seijo Alonso, Comesaña Rendo, entre outros. Iniciou un noivado con Joaquín Seijo, home de grande talento que se licenciara en Dereito, Matemáticas e Filosofía e Letras. No terreo político, facía parte das Xuventudes Socialistas Unificadas. En xuño de 1936 participou nos actos do Comité pro Estatuto de Autonomía da Zona de Santiago. Bueno, quero decir que Seijo está en Madrid coa sorte que está facendo oposiciones o 25 o 18 de xullo e non o pilla aquí o golpe de Estado. Eles iban a casar o 25 e iban a ter a súa lúa de mel en Paizás. E estaban preparando a casa a tía Anita e a miña nai
a súa irmán Pilar, para pasar a lúa de mel. A boda era o 25 de xullo. Isto é totalmente interrompido polo golpe de Estado, e, bueno, despois as cousas, claro, todo cambia, todo se complica. O levantamento militar rachou con aquel proxecto colectivo, ilusionante e esperanzador, xerado na etapa da República, período en que houbo grandes avances, en especial para as mulleres. A sublevación tamén cortou o proxecto persoal da parella Castroviejo-Seijo. Un dos seus amigos, o médico Francisco Comesaña Rendo, participou na defensa de Ordes, polo que foi detido en agosto do 36 e encarcerado con varios compañeiros, acusado de participar en actividades revolucionarias os días 19 e 20 de xullo. Unha das persoas que testemuñaron no seu favor foi Concha Castroviejo. Dice que conoce a Comesaña y que el 20 de julio se encontraba en su casa cuando pasaron por delante de ella varios camiones procedentes de órdenes con gente. Que el día 21 estaba también en Santiago, ya que tuvo ocasión de ir a su casa y allí lo vio. A preguntas del fiscal, dice que sabe que no venía de órdenes con los escopeteros, ya que, como acaba de decir, estaba Comesaña en su casa cuando aquellos llegaron, y que le sorprendieron los rumores que en Santiago corrían sobre la intervención revolucionaria de Comesaña. Dice que es amigo de ella y de su hermana. Nunca pude imaginar que sucediesen en mi ciudad, que me parecía ennoblecida de tanta luz de historia las cosas que sucedieron. Un día me fui de allí y empezó una larga aventura. A actitude solidaria con Comesaña tamén era naquela altura moi arriscada. Por temor ao que puidese ocorrer e tamén para se reunir co seu noivo, decidiu marchar a Burdeos a comezos de 1937. A vida para ela naquel momento estaba ao lado de Joaquín Seijo. Con él se reuniu Concha Castroviejo en Valencia e alí casaron civilmente. Despois pasaron a Cataluña. Coa entrada das tropas franquistas, miles de persoas atravesaron os Pirineos a comezos de febreiro de 1939. Concha Castroviejo chega de novo a Burdeos onde tiña xente coñecida. A familia recibe un telegrama tranquilizador dun amigo. Despois de Burdeos, cando se van a ir a México, cando Lázaro Cárdenas abre a posibilidade de que os exiliados vayan a México, pois eles se incorporan. Seijo pasara un grave tifus en Burdeos e xa repostos se marchan para México. O 26 de maio de 1939 embarcaron no Normandí.
Establecéronse primeiramente en Campeche, nos límites da selva, unha cidade, escribiría tempo despois, que estaba incomunicada e só tiña un tren, o mar e o avión. Era un sol tan rotundo, tan seguro de su poder, que agobiaba, y llegaba a perderse la esperanza de que aquel panorama cambiase nunca. Daquela estadía lembrarían un texto inédito en las praderas del Gran Manitú os diferentes animais exóticos que acolleron para evitaren o seu sacrificio ou abandono. O que sei de México, bueno, pois hai cousas que parece que sí, cando están en Campeche ambos, Joaquín Seijo e ela, son profesores, despois bandean un pouco para aquí para lá, a Seijo lle sale unha plaza en Tijuana, pero non se acomoda. E logo, cando entrevistei a Choncha Concheiro, xa bastante recientemente, antes da morte de Choncha, claro, me dixo que tiña unha salchichonería que estaba en unha rúa moi estreitiña que era na zona dos cines. Bueno, e que ela estaba ali co seu delantalito blanco e coa súa cofia, e que atendía aquelo, e que eso era o que, digamos, sostiña a familia, a Seijo, a María Antonia e a ela, non? A tía María lle contaban que tía Conchita en México tiña unha bombonería, pois porque non consideraban elegante e distinguido para a súa familia e unha señorita ben, como era a tía Conchita e as súas irmáns, que tivera que atender a unha salchichonería. En 1941 trasladáronse a México, Distrito Federal, e alí naceu a súa filla María Antonia un ano despois. Relacionábanse cun amplo círculo de amizades que estaban tamén no exilio, como Francisco Comesaña Rendo e Asunción Concheiro, Choncha. Non foi fácil a vida para as e os exiliados, aínda que en México encontraran a comprensión e a acollida de Lázaro Cárdenas. En 1947, Concha Castroviejo xa estaba pensando na volta. O regreso á terra tivo lugar en decembro de 1949. Separada do seu home, chegou a Porto da Coruña coa súa filla María Antonia. México ficou gravado a lume no seu corazón e sobre as lembranzas daquel tempo publicou varios artigos en La Noche. Ahora vuelvo a mi tierra, porque he amado a esta tierra que me dio asilo, a esta buena tierra, áspera a veces y a veces hostil. Por eso quiero volver a la mía. Quiero ver dibujarse mis costas del norte donde el mar bate y canta, eterno bajo el sol o la niebla. En Compostela tratou de reorganizar a súa vida. Naquela sociedade conservadora e puritana todo era de tonalidade gris moura, e a vida para unha muller que chegaba do exilio separada e cunha filla non era fácil. E ven pensando en exercer, pois o que ela lle gusta seguramente, o periodismo, escribir. En Santiago, bueno, fai algúns tanteos e en Santiago empeza a traballar en La Noche. La Noche é unha empresa de Sáenz Díez, da familia Sáenz Díez, que son algo parientes por esta finca de Vistalegre, por aí ven o parentesco. Empeza a traballar, volve a reencontrarse con Borobó en La Noche e, bueno, escribe aí, ten pseudónimos, escribe cousas moi variopintas, aparte de co seu nome. Crónicas, reportaxes, entrevistas ou artigos de outro teor. Nada escapaba a súa pluma. Para obter o título de xornalista, fixo os cursos da Escola Oficial de Periodismo. Axiña comezou a gañar prestixio e popularizar a firma Sela, un dos seus nomes de pía.
seu traballo en La Noche foi abrindo camiño para as mulleres na longa noite de pedra e prestou especial atención ao traballo feminino de Pura Lorenzana Prado, Marcel Leclerc, Elena Quiroga, María Antonia Dans, Marion Davis. Asiña se integrou nos círculos culturais e galeguistas e en xullo do 51 fixo parte da Ruta Rosaliana, unha homenaxe á escritora universal Rosalía de Castro. A escritora Concha Castro Viejo escoitan Trasponlas. Pazo da Retén. E aquí comenzou a vida de Rosalía. Cos seus compañeiros de La Noche, Borobó, Antonio Dolano, Manuel Rabanal, entre outros, acudía ao Faladoiro Obradoiro, fundado na primavera de 1952, que se celebraba no número 5 da Rúa Cibechería. E ve a porta aberta cando fan o curso de periodismo en Madrid e decide marcharse con Goña Informaciones. Eso é unha porta aberta para salir de Santiago, que era unha sociedade carca, clerical, pechada, criticona e que non pode entender que unha muller quera ser libre, e a tía Conchita quería ser libre. Isto se lle facía pequeno e decide marcharse a Madrid, e iso é unha felicidade para ela, donde xa reside hasta o final da súa vida. Como escritora de creación, seguiu publicando contos infantís que xa iniciara no Diario Compostelán. En Informaciones, onde traballou até 1966, revelouse como unha extraordinaria crítica literaria, unha actividade pouco común para as mulleres naquel tempo. Seguiu cultivando a literatura de creación e deu a prelo dúas novelas, Los que se fueron, 1957, unha crónica do exilio, e Víspera del odio, 1958, Premio Elisenda de Moncada, ambientada no tempo da guerra e posguerra. A literatura infantil tamén ocupou o seu tempo. Os derradeiros anos de actividade xornalística traballou en Hoja del Lunes e un breve período na Xencia F, mais seguiu cunha intensa dedicación como crítica, da que se retiraría nos anos 80. Bueno, a medida que fun medrando, e como tía Conchita me invitaba a pasar tempos ou momentos na súa casa en Madrid, pois a fun conocendo máis de cerca e empecé a preguntarlle cousas, pois como fora o seu exilio, como fora a súa relación con Seijo. Era unha muller que tiña unha profesión clara, que vivía do seu salario, que non, e que ademais tiña unha profesión en donde as mulleres non abundaban, e bueno, pois eso me acercou a unha tía diferente que non conocíamos, tamén do exilio, en donde ela contou cousas, pero non todas as cousas seguramente que a mí me tería gustado que contara, e que hoxe, ou cando acordei facer preguntas, a súa memoria xa estaba dañada e xa non pudo contestar, non? Coa morte da escritora, o 8 de decembro de 1995, desaparecía unha muller culta, de extraordinario talento, grande novelista e crítica, unha muller republicana, rebelde, que amou a liberdade e que defendeu, coa súa propia traxectoria, o papel das mulleres na sociedade.
no libro inédito En las praderas del Gran Manitú, evoca o paraíso da infancia, no Val do Ulla, e a súa Compostela. En una cosa acerté, en que nunca oiría campanas como las de Santiago, capaces de rasgar con su voz el aire, el agua y la niebla, y de traspasar las piedras. Como aquellas campanas, nunca oí otras.